Manifestámonos xuntas nas rúas de todo o planeta para visibilizar a crise climática e ecolóxica. Hoxe, que a cando os nosos seres queridos sufrimos unha pandemia global como a da COVID-19, dámonos de conta da importancia da solidaridade, da conciencia e da colaboración como ferramentas imprescindibles para parar unha crise mundial. Non debemos descartar que esta pandemia non sexa unha consecuencia máis da crise climática e ecolóxica. Onte a comunidade científica avísanos da chegada de crisis que traerán novas catástrofes e problemas de saúde globais, incluso máis graves que a actual, desabastecemento de alimentos por secas, asolagamentos, pragas e cada vez maiores miserias e migracións humanas. Hoxe, a crise climática xa está a xerar grandes desequilibrios nos ecosistemas, que están a provocar a extinción de innumerables plantas e animais. Onte, o Parlamento Europeo e o Goberno español, xunto con outras moitas institucións, declararon a emerxencia climática, mas non actuaron en consecuencia. Hoxe sabemos que temos os recursos e a capacidade para actuar e facer unha transición ecosocial xusta para todas. É por isto que dende o Movemento Galego polo Clima seguimos adiante coa convocatoria de Acción Global polo Clima o día 24 de abril. Unha nova convocatoria internacional na que precisamos hoxe, máis que onte, manter a presión sobre os gobernos, as administracións, as empresas, as organizacións e toda persoa individual. Para que a saída da actual crise sanitaria estea baseada na resiliencia ecolóxica e na xustiza climática e social. Para poñer freo e confrontar as consecuencias da crise climática e a destrucción dos ecosistemas. Onte xa sabíamos que había unha crise. E hoxe actuamos e manifestámonos desde as casas, as redes e os balcóns. Únete a nós na Acción Global polo Clima o 24 de abril. Converte a túa ventá ou o teu balcón no teu berro polo clima. Colga cartéis reivindicativos no teu balcón durante o día chamando a tua veciñanza a participar. Únete ás 10 na manifestación de sombras. Podes facer o teu propio patrón de cartón con mensaxes e imaxes en defensa do clima. Empregando unha linterna ou un flash do móvil reflexados nun espello, proxecta a silueta da figura recortada nalgún lugar que se vexa dende a túa vivenda. Contamos contigo, o planeta conta contigo.